Moi boa xente, que tal, como estamos? Buah, creo que acabo de facer a presentación como con moita forza, pero dígovos por qué. Dígovos por qué, porque a conversa do xe foi ilusión. Todos me fan... Joder, xa me meto en berenjenales ao principio. Todas me fan ilusión. O sea, toda a xente que decide vir por aquí, pola miña casa, polo meu estudio, polo meu programa, por este O Radar aquí en Rincón de Daniel, pois todo o mundo me fai ilusión porque, oye, xente que ven aquí a presentar o seu proxecto e está moi guai coñecer moitos proxectos, pero neste caso falamos dunha das artistas galegas con raíces argentinas que máis vin este ano en directo porque a vin en varios sitios. Me mola moito a súa música, me mola moito a súa filosofía, me mola que sempre está sorrindo. O sea, é unha cousa loca, porque sempre que a vexo, sempre está sorrindo. E a máis ven agora a presentarnos o seu primeiro LP. Ten un EP titulado Nunha aldea, no cal nos fala da vida do que ir a vivir na aldea, e agora nos vai a presentar este caldo, estas, se non me equivoco, 9 cancións que compoñen este primeiro disco largo. Que xa está, xente, que vamos a vela xa en pantalla, xa ides a ter a Catuxa Salón, que faime moita ilusión, de verdade, que estés hoxe aquí na miña casiña. Hola Dani, ¿qué tal? Moitas gracias por convidarme, un placer. Para mí é un placer, xa che digo, eres das artistas que máis vin este ano, dos proxectos que máis me alucinan, porque é un proxecto vais un pouco peloteo xe me parece, pero bueno, non pasa nada. Que tes cousiñas distintas, que tes cousas novidosas e non sei, me mola moito. E a mes me gusta que estés aquí con este lanzamento, con este caldo, con este salto que creo que pegas artísticamente con este disco. E vamos a falar un pouco deso, vamos a falar da túa carreira non tanto, porque xa moita xente te coñece, pero bueno, vamos a conversar un pouquiño. Veña, teño ganas aí, porque me falaron tamén nas túas entrevistas e me dicían, con Daniel non podes esperar nada, como ti tedes que deixarte levar, así que eu ali vou. Hombre, digoche a ti digo yo a xente que poida estar vendo isto, non vos podes esperar nada como tal, porque eu sempre me comparo, oxalá algún momento ser como el, pero eu son o broncano galego, porque eu non, o sea, eu sei que sodes, lóxicamente, me preparo cousas, non? Escoito as vosas cancións, sei cando sacades as cousas, apunto 4 datos, pero eu non me preparo as preguntas. O sea, eu vamos falando e o que salga. Entón, sí que é certo eso de que non te podes esperar o que vai a pasar. Pois aí estou, con ganas, me poño o cinturón e despegamos, eu encantada. Como te encontras ante todo con este lanzamento, con este primeiro disco largo, con este novo paso na túa carreira? Como está Catuxa por dentro? Pois mira, a verdade é que como é tanto traballo acumulado, sabes, son tantos meses, de feito creo que agora se estaría facendo un ano dende que saiu o segundo single e decidín, veña, pois que sexa un disco. Foi tanto cúmulo que a verdade é que agora mesmo estou super tranquila, é como xa está, é que necesito que salga, xa está, veña, para fora, estou moi tranquila, confío moito neste traballo, a verdade, é moi real, moi sincero, e, bueno, creo que esa é un pouco a miña liña sempre de intentar ser o máis sincera posible. Porque claro, ao final, traballando nun ano nun traballo, con todo o proceso que eso conleva, supoño que tamén, claro, que diste agora, non? Xa queres velo fora, que a xente a poidamos disfrutar, que a xente podamos cantar todo, que xa deixe de ser solo algo teu, e que xa sexa o conxunto do disco cousa nosa. Sí, todo para vos, xa está, xa basta. Xa basta de telo aquí, todo para vos, para que disfrutedes e o bailedes, que foi o objetivo co que se creou. Un disco no que ademais como que cambias, non? Con respecto a ese debut, como que hai certos cambios un pouco tanto na temática ou incluso nos sonidos, como que se pode dicir que estamos ante unha Catuxa Salón un pouco máis madura, un pouco cas cousas máis claras, quizáis. No, eso nunca. Claro nunca o teño, pero ao final somos seres, somos persoas, vamos cambiando e te vas influenciando de diferentes artistas e, bueno, que sai agora é o que sai agora. Eu como que sempre
teño moi presente que comigo non habes vir. Pode ser unha cousa, pode ser outra, pero intento que non se me clasifique moito porque teño moitas ganas de dar moitas sorpresas ao longo da miña carreira, non me quero quedar nun estilo. Que ese é un dos problemas que vivimos agora, non? Eu, de feito, antes de estar contigo ahora grabando esta conversa, gravei outra que vai salir antes que esta, que con Monte da Pena, con Héctor, Mm. integrante Sí, de Lontreira, e falamos un pouco majísimo. de etiquetas. De feito, quería quedarse a saludarte, pero acabamos moi temprano e tiña que facer cousas e non se puido quedar. E falamos un pouco de etiquetas, porque agora mesmo na música etiquetar algo non é como, por dicirlo malamente, unha estupidez, non? Casi como, por que etiquetar un proxecto dentro dun sonido exacto e non, pois, facer un pouco o que cada un quere, non? Xa. Boa pregunta. Bueno, creo que estamos nunha transición, estamos na era do conceptual, non? Entón, o son que eu fago vai xirar máis en torno ao concepto que o estilo, non? Ao final, que ti escollas un bombo legüero e non escollas un bombo dunha batería normal, aí hai moitísimo concepto, non? Entón creo que estamos nesa era, entón hai que ver os proxectos, bueno, aí cada un fai o que quere, non? Pero no meu caso, no caso de moita música galega, creo, todo xira máis en torno ao conceptual, o que quero contar, o conto así neste momento e o próximo será de outra maneira. Creo que estamos aí nunha transición. E un pouco tamén a libertad que otorga, creo eu, non, o feito de, pois, ter proxectos que estades, pois, xa levas ti un camiño, xa levas, é certo que levas moitos concertos xa, presencia en festivales, xa eres un artista que se pode dicir bastante coñecida nestes lares, pero é como que o estar dando todavía, non, os primeiros pasos da carreira, presentando todavía primeiras cancións, este primeiro disco, que tamén non atarse a nada, non? Senón, pois, facer o que ti queres, como queres, cando queres, e porque a ti te apetece, e non porque a xente vai esperar algo, non? Sí, claro, obviamente, logo hai moita presión, sabes? Porque ti evidentemente queres seguir dando concertos en festivais e hai unha rayada constante detrás de, bueno, pois o que farei lle gustará, non lles gustará, lle sorprenderá. Hai moita xente con este novo disco, se che digo, co disco, que hai moita xente que vai sair do mundo de Catuxa, vai dicir, mira, eu xa ata aquí, non me gusta, pero tamén confío en que moita outra xente vai entrar, e ten que ser así, constante. Eu teño moitas artistas que antes non me gustaban nada, de repente me flipan, de repente me deixan de gustar, é unha constante. Entón, bueno, estou contenta. É como a vida, non? Al final, na nosa vida personal, entra xente, sale xente que Literal. odiabas, de repente agora a queres, al final tamén é un pouco é a vida, basicamente. Sí, totalmente, sí. Sí, E sí. depois tamén hai momentos, non? Porque decías ti agora, artistas que non te gustaban, que agora escoitas, ou cancións, por exemplo, que igual escoitabas antes, non che gustaban, e agora as escoitas e por a tua situación personal, por exemplo, te marcan moitísimo e te obsesionas cun artista. Sí. Mira, que artistas, con quen te pasou eso? Con quen a mellor antes non escoitabas e agora, pois, sí que disfrutas da súa música? Hai así alguén que Eh, te veña á cabeza? non sei se coñeces Queen Nokia, No. unha rapera de New York, moi chula. Me está pasando que antes ni de coña, agora estou loca. Georgia Smith, que tamén fai así como soul, non sei se coñeces. No, O seu pero esto... disco foi como un boom hype, eu nin o veía por ningún lado, de repente agora que está sacando agora estou como, wow, ok, me pasa. Logo outros artistas que me estaba loca e de repente nin tanto, por exemplo, Nati Peluso, o último sí está guai, pero bueno, pois hai cousas que me están rechinando, ¿no? Entón digo, bueno, pois unha etapa foi, ¿no? Gracias, Nati, e espero para a próxima que nos volvamos a cruzar, pero é así. Sí, porque ao final, dicías ti agora, non? Que lóxicamente ti queres seguir actuando, ti queres seguir estando en festivales, ti queres seguir dedicándote á música porque é o que che gusta, pero ao final, pois, é eso, non? A veces a túa vida ou a túa mente ou a túa situación che invita a facer un tipo de música ou unhas cousas que, pois, oye, ti tens que pensar, polo menos, ti estar a gusto co que vas a sacar, e despois, pois, saber o que pode pasar. Justo.
Sí, eu creo que como te diría? Non sei, como si isto non está, o resto non contes, non? Como é un pouco como o meu punto de partida é sentir que sou sincera a min mesma. E non teño, é como non teño ningún tipo de apego radical a esta carreira. Se o día de mañá que traballo en tantas cousas, Dani, en serio, que non se me caen os anillos, entón non teño ese apego, prefiro ser fiel a min mesma e que teña o que teña que pasar. Que importante eso, non? Eu creo que sí. Mais alá de todo, estar a gusto co que un fai, porque ao final isto é o voso legado. Os artistas, solistas, grupos demais, o voso legado son cancións que van a estar aí para sempre e que ti as escoitas dentro dun tempo estes orgullosa, dicir, pois, oye, cantei o que quería cantar, expliquei o que quería explicar, xa está, por lo menos que non sexa. No, lógicamente cada un fai o que quera, a súa carreira, non, pero que sexa Sí, porque ti queres e xa está, e digas, pois aí está. Mira, foi unha etapa total. bonita. O decir, menuda mierda de mastering, menuda mierda de mezcla. Eso é moi bo, porque eso significa que mellorou moito o teu oído, sabes? O sea, que pasen esas cousas está guai. Eu escoito agora cousas do EP de nunha aldea e digo, buah, que cagada. Pero nese momento era así que é genial tamén. Claro, Que tenemos, sí. porque se ti ao final, joder, eu sempre o teño moi claro, ou eres unha persona que eres a elexida por Dios para ser a mellor música, a mellor cantante, ou os primeiros traballos nunca van a ser perfectos. Poden ser moi bons, poden ser cancións moi chamativas, poden ser cancións que funcionen moi ben, pero técnicamente sempre vai haber esas cousiñas que digas ti, joder, ou ese a mellor que digas ti, pois metín un bombo e non quería meter o bombo, quería meter un lengüero, quería poñer unha guitarra, ou Claro, quería poñer tal, e nese momento, pois, funcionou, foi o que saliu. o que saiu, sí. Porque, de feito, estamos ante un traballo, ti nunha aldea romantizas ou falas do bonito que ir a vivirse a unha aldea, que é o que fixeches ti, e neste como que cambias un pouco tamén esa evoluciona nese aspecto, non? Como que xa non é todo tan bonito e contas tamén cousas ou falas ou expresas oye, que ao final non todo é tan idealizado, non é tan idílico como podía parecer. Sí, sí, sí. Aí é bastante chulo. Eu viví moitos anos en Madrid. Teño unha banda de country. Tocábamos moito na rúa. E, bueno, houve movidas, nos robaron a furgoneta, a banda, nunha xira de 2 meses, unha historia. E cando volvín, bueno, estiven traballando noutras cosas, estive en Estados Unidos traballando, e cando volvín nos pillou a pandemia, e dixen, eu aquí en Madrid non pinto nada, me volvo. Volvo para Galicia, pero non quero volver a onde eu son, eu quero vivir nunha aldea pequena. E aí, claro, cando chegas os primeiros meses, buah, que bonita natureza, silencio, pero logo, claro, empezas a vivilo, o primeiro EP foi eso, romantización do rural, que bonito todo, e de repente o segundo, pois é máis de darte conta, pois vivas nunha cidade, vivas no medio da montaña, vivas no deserto, vivas onde vivas, hai cousas boas e cousas malas. E ao final, o importante é a xente, é a miña conclusión. E como, o sea, o teu ca aldea é quizás como cando comeza cunha parella e os primeiros meses é todo idílico, todo é maravilloso, todo é perfecto, ves, non ten fallos ningún e despois Igual, empezas a dicir, joder, dices, ostras, é que fai ruido ao comer ou outras cousas, non? É como, ai, que estás moi contenta con esa parella, pero ves que non todo é tan bonito como parecía. pois igual, é tal cual. É un enamoramento do rural e logo, pois bueno, pois decides seguir, pero tamén cas cousas malas. Porque ti, o de volver a unha cidade, virte a vivir a Coruña ou Vigo en plena cidade, é algo que sigues evitando. Mira, é que tamén, o sea, económicamente é moito máis factible vivir no rural. Tamén che digo, sabes? Económicamente e ao final teño tempo para min. Tería que traballar tantas horas na cidade para poder pagar un alquiler, para poder pagar nos bares e todo, ¿no? A vida social, que digo, ás veces digo, que perdo o tempo que teño para min, me está compensando.
A día de hoxe non o contemplo. Non o contemplo. E obviamente o rural ten cousas malas, como é, por exemplo, eu necesito o coche para absolutamente todo, todo o coche todo o rato, pero logo a xente que está aquí é a xente que quere estar, sobre todo a xente máis nova, non? Entón, a xente que se vive a vivir o rural, que moito na zona onde eu vivo, é xente que quere estar aquí. E eso te crea algo, unha relación, unha conexión moi forte ca xente. O mellor non somos 200, 300 amizades que podes ter nunha cidade, non sei, o mellor tes 5. Pero aquí as 10 que tes é que a la muerte, sabes? E sabes que van estar e o día de mañá ela necesita desmontar un pallar que ten cheo de merda e de axudas. O día seguinte ti necesitas limpar a horta e hai como unha rede moi chula que aquí se crea. Sí, porque ao final na cidade poucos somos os que igual estamos vivindo nela, como é o meu caso aquí na Coruña, un pouco porque queremos, porque estou nunha zona bastante tranquila da Coruña, estou bastante contento, pero moita xente está na cidade polo que diste non, o sea, porque hai que traballar a mellor, tens que estar na cidade sí ou sí, e, joder, sí que é verdade que o ritmo, e iso que por suerte Coruña, Vigo, Santiago non teñen o ritmo que ten Madrid, nin Sí, Barcelona, claro, é que non ten nada que ver. pero ainda así non dixe ser ese ritmo de coches, de ruido, de Sí. estrés, de ter pues eso, que te vas aos bares e tes que pagarte 5 euros como eu outro día por unha cerveza e diste, pues, Wow. igual non Está compensa, caro, está moi caro, está moi claro. caro. Mira, Logo ten outras cosas, a cidade ten un nivel de estímulos moi bestia, non? Para unha persoa así máis creativa, como a ti, ou como a xente dos nosos gremios, é moi estimulante, pero eu personalmente prefiro pillarme un tren ou un avión a unha cidade como Berlín e meterme un hinchón aí a bailar tecno lo que sea de cidade unha semana e volver á miña casa que todo este igual que vivir nela, non sei. como que o disfrutas máis? Moitísimo máis, e vou a expos, e vou a cousas, vou a museos, cando vivía ali non o facía ni de coña, de repente vou, me estimulo e volvo, eu prefiro así. Mira, non é unha pregunta que me guste facer, porque a min non é que me guste meterme en temas compositivos, en temas influencias non moito, porque preguntar a algún artista por a composición do seu disco me parece que é unha pregunta moi complicada e que a veces cada canción ten o seu proceso, pero hai que destinar isto de estímulos. Que é un pouco o que te estimula a ti a hora de compoñer? Xa non tanto electrísticamente, non? Que falamos un pouco ahora de darte conta do que é a aldea ou as cousas boas e cousas malas, pero musicalmente, que o que che leva a estar navegando neste mar sonoro que creas? Non entendo a pregunta. Claro, é un pouco que o que che leva a estes sonidos, a traballar con estes sonidos, con estes instrumentos, por que decides? Hombre, sempre tiro para frecuencias máis graves, a verdade, tiro para frecuencias graves que vayan na cadera, para que vayan na terra, tipo bombos legüeros, panderetas, bueno, son frecuencias bastante agudas, pero percusiones graves, sintetizadores de baixos, tiro sempre para baixo, para as percusións graves, porque creo que van a cadera, que van ao baile, que van ao... Tiro para aí a miña selección bastante de instrumentos ou frecuencias, que son as que me gustan. E falamos estaba te preguntando agora por la evolución, no, do sonido, a evolución de como pasamos de ser nunha aldea a este caldo, e en que cambiou Catuxa? En que cambiou Catuxa nos directos? En que cambiou Catuxa como persona, como artista, dende que te presentas musicalmente ante todos nós ata este momento? Uau, que cambiou? Pois, a ver, pasaron 100 concertos polo meu corpo nestes 2 anos. Que se di pronto. Se di pronto. E iso é moitas tablas, moitísimas tablas, tamén moito desgaste, e moito empezar a aprender a decir que non, sabes? Como creo que estou nese punto no que, bueno, xa non vale si a todo, porque ao final hai que cuidarse, hai que cuidar como esa nena pequena que temos de coidala e que non se canse, porque ao final vivir desto eu son consciente de que é un privilexio absoluto, non? E como coidar ese privilexio. E o mellor ás veces aprender a dicir que non bueno, é unha das claves, considero. Entón, bueno, a Catuxa de antes que dicía así a todo, respondendo a túa pregunta, a Catuxa de agora xa non dicía todo, como valoro moito máis.
Teño moita máis seguridade no escenario, non teño dúbidas, arrisco moitísimo máis, eu estudiei teatro, entón xa non me corto en meter o corpo, en meter a expresión ao 150% para transmitir, ao final deso se trata, non? Xa non dicir que sí a actuar en calquera escenario, non? Ou calquera circunstancia ou calquera sitio, porque ao final, claro, ten que ser actuar todos os días ou actuar moitísimo, claro, gañas cartos, lóxicamente, te axuda a manter o proxecto, te axuda a vivir e está guai, non? Cantos máis cartos, pois mellor. Pero tamén ten que Sí. ser complicado, non? O feito de estar tocando pois todos os fines de semana, xoves, venres, sábados, ten que ser incluso para a voz, non? Para o instrumento teu vocal tamén ten que ser complicado de aguantar ese ritmo. A ver, ca técnica correcta non debería pasar nada. Sí que é certo, ca técnica, se tes técnica vocal, deberías poder aguantar 3 bolos a semana de hora e cuarto perfectamente. Non é tanta exixencia. Se non mira xente das orquestas. O sea, elas teñen unha técnica perfecta, entón claro, aguantan. Sí que é certo que a nivel creativo te desgasta, porque estás tanto tempo rodando, que logo chegas a casa e queres descansar, non queres compoñer, entón claro, o proxecto corre o risco de frenarse, en seco ademais, porque o único que queres é descansar. Claro, porque estás tocando tanto que chegas a casa e ves un instrumento e diste, non quero nin... No, a guitarra ali no outro cuarto, nada. Ni sequera pensar en letras, pola túa cabeza pasate todo menos unha posible letra, non? Justo. Mira, dentro desos 100 concertos, cal dirías que foi a mellor experiencia ou ese concerto no que a mellor dixeches, sí, isto está feito para min, que foi como, isto foi tan brutal que quero seguir tendo isto na miña vida? É aquí, non? Sí. Eu creo que foi no Millo Verde. Era o meu público, que eso moitas veces non pasa, non? Era o meu público, era un público super receptivo, e as condicións que para outros artistas se eran a peor porque cambiaron as horas das probas, nos íbamos a tocar unha hora, de repente tocamos máis tarde, nos cambiaron do escenario pequeno ao escenario grande, pasaron moitas cousas que para nós foi como bingo. Perfecto. O sea, bingo. E acabou o bolo e foi como, joder, es esto. É como esto. O sea, o proxecto foi pensado para isto. Claro, porque ti sueles actuar moitas veces vas ti sola, pero vas acompañada outras tantas veces, Sí. o calle dá ao teu directo e as túas cancións outra identidade moito maior. Mira, que che aporta a ti o ir acompañada? Porque aparte vas acompañada de calidad, hai que dicilo. Sí. De las reinas. Pois mira, é diferente. Agora, digamos, para o novo directo cando vaya solo, estou preparando unha sesión live como bastante máis electrónica, como con pads, unha cousa así como moi europea, digamos, que está ahora moi de moda. Logo con banda o que ten eu sinto que é máis cálido todo, hai máis recollimento, hai máis apoio, estar no escenario con xente ao final e que non está apagada. Pero as dúas, a mí me molan as dúas me gustan, o disfruto moito. Mira, de feito, eu dicía 20 varias veces e a mí se me estaba vindo ahora mismo unha actuación que non sei como a lembrarás ti, pero aí dixen, joder, chapó por ela, que foi aquí na Coruña, nas festas de Oza, que estaba medio chovendo, que estaba as condicións un pouco daquela maneira, e ti, a pesar de todo, fuches tentando seguir tendo en conta que a chuvia para os teus instrumentos e o frío e as condicións eran malas. Profesionalidade ante todo, non? Sí. Bueno, profesional hubiera sido parar, porque son moitos cartos nos instrumentos. Pero, claro, te estar subidón de adrenalina, o sea, a adrenalina está polos aires neses momentos, ti non eres consciente. É que eu non era consciente da cantidade que chovía. Eu sabía que chovía, pero, 3 gotas.
De feito, creo que lle dixen unha chavala do escenario, pero está no chubasquero, Sí. que tapei o looper, eu sei que o ordenador está cuberto cuns plásticos, o sea, eu estaba tranquila co ordenador. Pero, claro, é que aí, tío, te estás subido de adrenalina que dis, eu a la guerra, a que xa chegou un punto no que xa me chorreaba auga no pelo e dixen, vale, ata aquí teño que parar. Claro, porque co eses, porque ao final actuar, cantar, estar aparte que a túa música, non? Porque non é unha música parada, non é unha música No, de estar quietiña cunha guitarra. Claro, tes tal subidón que ti non te das conta, o sea, dende aí arriba vos dades conta do que está pasando entre o público ou moitas veces estades tan a tope que nin vedes incluso a xente que está bailando nin o que está a facer a xente. bueno, depende moito do concerto, que non hai dous concertos iguais. Hai algúns concertos no que o escenario o mellor está máis baixo, e podes interactuar moito co público, miralos os ollos, intercambiar, sobre todo cos nenos, e as nenas mola moitísimo. Hai outras veces que hai tal nivel de estrés, porque moitas veces xa sabes, moitos os funcionamientos de moitos festivais son un pouco como máquina, ¿no? Moi maquinario, prueba, Entón xa chegas a tocar, chegas así, ¿no? Entón, claro, entras nunha maquinaria, nunha velocidade que pasaron 50 minutos de bolo e non te dices conta. Moi mecánico. É que non hai dos concertos iguais. Estamos agora co lanzamento comentaba, non? Estás presentando este primeiro disco largo, este caldo. Como te plantexas estas próximas semanas? Cal é o futuro? Porque agora xa te quitas, xa son nosas as cancións como falábamos, pero como se presenta o futuro agora para Catuxa? Incierto, querido, incierto. Como É que ao que temos que pagar a xente que facemos máis os artistas é o precio a pagar. A nivel psicolóxico é moi inestable, entón non te podo dicir que nos depara. Si podo dicir que estamos atando os cabos para que nos deparen cousas moi boas. Por exemplo, estamos buscando máis proxección internacional, creo que un proxecto que, bueno, xa me falan de Bélxica, de Suiza, en Francia, hai moito interés por este proxecto. Hai unha idea dun directo moi potente onde hai unhas, bueno, non quero contar moito, non sei, pero hai unha idea de unha performance. Un par de cousas podes contalas así entre ti máis eu, non pasa nada, sabes? Ti as contas aquí así como que non queda cousa. Vale. Pois, como estamos xerando uns visuais guapísimos, como buscándolle a parte micro a natureza, porque con Javier Marimón, que o que leva as visuais, buscábamos como natureza, pero non queríamos caer en la típica naturaleza del hórreo e el non sei que, non sei cuánto, en plan, no, tío, unha naturaleza universal. E a natureza universal é fractal, o sea, entón buscábamos aí nesas visuais cousas fractais na natureza e que se misturen cas cancións que podan axudar e acompañar a que o directo sea unha viaxe, que entres dunha maneira e salgas de outra e dicir wow, ok, sabes? E que aparte sexa un concepto moi explicado onde se entenda o que eu quero contar. Claro. Claro, porque a música, aínda que ti pois, tes ritmos galegos, tes ritmos argentinos, cantas en galego, cantas en castelán, esos son cousas que eu cada vez teño máis claro que son totalmente secundarias no sentido de que a música é moi universal e por eso dicías ti agora que é un proxecto que pode funcionar moi ben fora porque ao final a música se entende en calquera sitio, non ten por que estar pechada, cerrada únicamente nunha comunidade ou nunha zona, senón que se pode disfrutar en todos os lados. Sí. Eu creo que sí. Sí, estou totalmente de acordo contigo. Bueno, creo que por iso a música galega está tendo neste momento semejante boom, en plan, hola, perdona. Creo que por iso, porque, bueno, pois era un caldo así que se estaba facendo nunha lareira moi lentamente, e levan moitísimos séculos facéndose, e de repente abres a olla e dis, anda, pero si isto é increíble, pois é o que está pasando, sí. É que tremendo que se está a vivir aquí en Galicia e tremendo como hai grupos que poquinho a pouco están salindo tamén de aquí. É unha cousa moi loca. Moi bonito, é precioso. Se eu che poño no compromiso de que me digas un pouco
Non sei se teus favoritos, pero así un pouco da escena galega, quenes son agora mesmo os que máis te están encantando? É un compromiso moi forte ou me podes dicir algún nome? Da escena galega? Sí. Wow. Ah, É que jodida, verdad? Este sí que... no, é moi comprometido. É moi comprometido. Es... No, porque todos son colegas, non podo responder esta pregunta. No, porque, a ver, sí que é verdad que é complicado, no, porque da que ti digas agora nomes, lóxicamente, non creo que nadie se enfadase porque ti digas que este nome, este outro nome, pero sempre, cando se preguntan estas cousas, é complicado porque sempre se te van a olvidar. Ainda que queiras dicir, a mellor se te olvida algún nome, depois dices, hostia, pues quería ter nombrado a este, e non o nomei, e é complicado. Sí. E fora da escena galega, que o que está escoitando Catuxa? Que un pouco o que recomendarías? Máis alá deses artistas que comentabas antes que agora estás escoitando, e antes non escoitabas, pero que máis recomendarías agora? A ver, vou pillar o móvil e vou entrar en Spotify porque eu fago moito, como se chama isto? Cando estás todo o rato en Instagram buscando cousas, o fago pero no Spotify, son unha yonki de Spotify, o sea, a miña rede social é Spotify. Pero iso é maravilloso. É increíble, o sea, descubro música como así, e estou encantada, claro, é tanta que descubro que logo teño que volver aquí, por exemplo, a... O sea, tires das miñas, a mí me gusta coller, por exemplo, busco música en catalán, e busco listas de música en catalán e me poño a escoitar toda a tarde mentre limpio na casa ou mentre fago cousas, toda a lista, e cando de repente, aparte, o fago moito nese aspecto de dicir, eu me poño unha lista, escoito, e a canción que me fai deixar de estar limpiando a escoitar e digo, ui, aquí hai algo, hai cousas que a mellor me poden gustar, pero é como, ui, non, este preciso saber o seu nome, entón xa vou aí e xa me apunto e depois xa navego nese cousa. Eu eso o fago moito tamén, o fago bastante, teño un pouco tamén ese radar, mira, teño aquí Dandara Manoela, que é unha chica brasileña, escoito moita música brasileña, Dandara Manoela, moi increíble, así outra así, o Capi, que é máis electrónica, está moi guai, me gusta moito. Unha chica que fai así como indie argentino que se chama Zoe Gotuso. Vale. Estou apuntando todos os nomes, Estou apuntando sí, para... son recomendacións que che fago aquí como que creo que te poden molar. Taxi Kebab, non sei se coñeces. No. Como electrónica con, digamos, folclore. Eles son de Turquía. Fan unha mestura de electrónica con sintetizadores analógicos, moi chulo. Así un tecno oscuro moi guai. E se che pregunto agora, porque claro, esta é a música que escoitas, a música que non che importa recoñecer que escoitas, diste, vale, escoito isto, que está moi guai, pero ten Catuxa Salón algún placer culpable desto que diste, pois escoito Sony Selena, escoito Las Ketchup, escoito non sei que como, guai, se a xente sabe que escoito isto vai dicir, guai, e esta que friki, pero tes así algo? Déxame pensar. No, o sea, son cousas creo que bastante aceptadas a nivel social, tipo Estopa, me encanta. Por favor. Ves? É que xente con que ten bo gusto. O sea, Estopa son os mellores. Claro, é que Estopa... Mira, claro, tes aí... É que teño todo, os levo tatuados no brazo tamén, o sea, que claro, o sea, ti non me acabas de nomear Estopa, xa está. Estopa como xeración creo que nos marcaron moito, ¿no? Foi como moi bestia. Sí. Foi moi guai Estopa. Igual que son os meus favoritos por riba de todos. A mí me gusta moita música, me gusta a toda música, me gusta os rapas, me gustan moitos proxectos galegos, me gusta Love of Lesbian, me gusta o rock, me gusta de todo, pero a min ahora mismo teño que elexir que únicos artistas queres que vivan, lo siento por todos, pero Estopa. Eu creo que tamén escollería Estopa, que sí, o sea, vai morrer toda a música, só podes salvar unha carpeta. Que carpeta queres salvar?
Tal cual, sería así, o sea, déxame estopa e o resto, bueno, pues se ¿Y, disfrutó y e ya está. qué disco de Estopa salvas? Si tienes que salvar un. Salvaría o primeiro, sen dúbida. Sí, ¿no? Sería o primeiro, pero mira, falamos antes de esa música, de como hai artistas que deixas de disfrutalos, artistas que volves a disfrutalos, e eu con Estopa posiblemente sexa o único grupo que disfruto o 90% das súas cancións. Ya. O sea, porque dos restos sí que pode haber máis variación, pero con Estopa sí que como me mantedes a mesma liña sempre, a tope con vos. O sea, a tope con eles, a tope. Sí. Es que son auténticos, ¿no? Lo que se dice siempre de él. Son auténticos y son así y punto. Aparte, eu tive a sorte de coñecelos estar con eles unha Ah, noite mira, qué guay. aquí na Coruña cando actuaron, estive con eles na porta do hotel pois o mismo, se eu tivese que morrer agora, pois se estive con Estopa, sabes? Pois xa está, xa cumplín casi un dos meus soños. Vou dicir a xente que non o dixen, lógicamente na descripción do vídeo e demais van a estar as túas redes sociales para que estén atentas aos concertos que poidan vir agora no futuro, para que teñan acceso tamén ao Sí. disco, que escoitan a música, porque o máis importante agora mismo non é a conversa en sí, sino que vayan a escoitar a túa música, que lle den apoio. Que che vou a preguntar? Porque claro, ti agora sacas un disco largo. Ti eres das que, falamos agora de que che gusta escoitar, de descubrir música, pero ti eres das que lle das voltas e voltas a un disco, que os escoitas de No, principio a fin ou caes no contrario. no contrario. Non lle dou volta ninguna. Normalmente, bueno, para compoñer a primeira é a boa. A primeira, tal. Logo, si é certo, pasa o tempo e dis, bueno, igual non era a primeira, debería haberlle dado unha volta. Pero prefiro quedarme así que volverme tola, porque son moi perfeccionista noutras cousas da miña vida e se me meto aí a ser perfeccionista creo que xa perdo o gusto, no? Ao final é un xogo. Cando escoitaba o disco, ao principio sí, escoitei moitas veces para o tema do mastering, a mezcla, todo, moitas voltas a orde que quería contar, pero non lle dou moitas voltas, sinceramente. Debería decir que sí, ¿no? De, uy, sí, estoy todo el día. Mentira, No, no. tampouco é algo obligatorio, ¿no? Porque ao final Ya. falaba con Héctor, como tamén un pouco, decía que el, claro, que se lle dá moitas voltas e ao final tamén chega un momento no que diste, xa non sei nin por onde tirar, non? Porque supoño tamén, claro, sou unha persoa que non teño capacidade compositiva, o sea, tampouco nunca me puxen, pero considero que non teño eu, non valgo para compoñer nin para tocar ningún instrumento, nin para nada dese estilo. É curioso que fago contido musical, pero son arrítmico. Non pasa nada. Pero Ten que ver. imagino que é complicado tamén, non? Porque ti fas algo, ti dis, va, isto pode molar, pero o día seguinte colles a mesma canción e das outra volta, pues é jodido, porque mellor o que pensaba, despois te olvidas do primeiro e xa non sabes por onde ir, e desbotas a canción e dices, pues fora esta canción que xa non a quero ver, tantas voltas que lle din. Sí. E ti escoitalos, o sea, ti coller un disco que sale, escoitalo de principio a fin, seguir ese camiño que propón a artista, é algo que che gusta facer? Con outros... Como a descubrir un artista e empezar, disco 1, disco 2. Sí. O fixen con The Weeknd, por exemplo, me obsesioné e me realicé todo o seu percorrido, me gusta. O fixen... Sí, o fago de vez en cando, non sempre, porque non me daría a vida, pero como fago moitas horas de carretera, me gusta escoitar o disco directo. Que mola. O sea, Sí, claro, sí. E se está Claro. perdendo o feito de escoitar un disco de principio a fin. Por lo menos sempre digo dúas veces hai que escoitar un disco de principio a fin. Salvo que non che guste nada, dúas veces polo menos escoito de principio a fin para saber a viaxe que nos propoñede, non? Porque ao final sempre é unha viaxe tamén na orde das cancións ou en como está todo organizado. Sí. Bueno, non sempre, pero cando se ve que é un disco conceptual, mola escoitalo entero. Eu creo que sí. Por exemplo, Zetangana para min é increíble, sabes? O el madrileño é que o escoitei tantas veces seguido que me encanta. Entón, entendo que moitas veces, se non é tan conceptual, non fai tanta falta, pero o último del Rilsby, por exemplo, é super conceptual, e se non escoitas as cancións en orde, te perdes moitos detalles. Espera, Bueno, podes repetir? Rilsby. O sea, tamén che mola Rilsby?
Me encanta. O sea, rapea, o sea, non sei, rapea, canta increíble. Mira, digoche unha cousa, con el pásame unha cousa moi curiosa que creo que é máis habitual do que eu pensaba, pero eu non podo escoitar moito a súa música en Spotify. Non, Mira, non son capaz. O sea, escoito, pero non son capaz de darlle de escoitar a súa discografía ou todas as súas cancións varias veces. E como que escoito e déixame aí e xa está. Pero sin embargo o vexo en directo e é como me explota la cabeza. O sea, e de feito me pasou o ano pasado, pasoume este ano cando o vin que salgo do festival onde o vin ano pasado no Morriña, non son do camiño, salgo obsesionado, e aí sí que escoito a súa música, pero en bucle, pero nun bucle tremendo, é como o vexo directo e como me explota la cabeza, o sea, qué bonito, qué guay que pase eso. por todo Qué como, guay. porque joder, o seu directo se rodea de música en directo dun coro brutalísimo e el me mola como canta en directo, me flipa a súa voz como a ten. Mola Qué moito. guai. Sí, el ten unha voz moi guai. Bueno, a mí me gusta moito a métrica que traballa. Me flipa como rapea, ¿no? Podría dicirse, pero sí. Mira, vouche facer as preguntas xa para ir rematando este cuestionario sociológico ou psicolóxico, máis ben sociológico non psicolóxico, que é como, bueno, son as preguntas típicas da canle que sempre lle fago a todo o mundo. Eu como sempre digo, eu son como as preguntas de Broncano que fai na revuelta, pues, pregunta por cartos, a mí me parece unha falta de respeto preguntarvos por cartos a artistas que estades empezando, que estades, bueno, labrando a vosa carreira pouquinho a pouco, que ti deches 100 concertos, pero que a xente non se pense tampouco que Catu xa vive no euro, que son 100 concertos, pero que non tampouco non é para ter agora 50.000 casas nin nada deso, que a xente non se pense que se cobra tan ben, por desgracia, na música. E tampouco vou preguntar por relacións sexuais, porque por dúas cousas, porque pode ser que pregunte e sexa unha resposta negativa ou sexa unha resposta que a mí me afunda na mierda, entón son cousas que eu non pregunto, pero o que fago é que son preguntas que están basadas en estudios universitarios que eu contratei, eu paguei a universidades, por exemplo, a Universidade de Ponteceso, que é unha universidade en Ponteceso, nadie o sabe, pero hai unha universidade, a de Corme tamén, hai unha universidade, eu paguei a universidades que non existen, pero eu pagueilles para facer o estudio. Entón, vouche facer as preguntas. Estamos facendo esta conversa pola mañán, estamos grabando pola mañán, pero vamos a ir cara a noite. Vale. Claro, no teu caso, non hai que imaginarse tanto porque, pois, como estás nunha aldea, dicías ti que para moitas cousas hai que moverse en coche. Entón, ti queres cenar, ves que non tes nada na casa, o único que tes na casa é cereales con leite, vale? É a cena que podrías coller. Ou terías que coller o coche ou ir camiñando media hora, 40 minutos a un lugar que a calidade da súa comida regulera, que a saber o que é aquelo, e tes que coller a comida e volver para casa para poder comerla na casa. Que escollerías? Cereales. Es que están riquísimos. Vale. Outra situación, un día de, pues, bueno, estás aí cos amigos, estás un día de concerto, un día de, pues, estás con xente, tenes unhas pizzas, non sei se che gustan as pizzas. Sí, me encanta. Pois tenes as pizzas. E sobran uns cachiños de pizza, vale? Sobran uns cachos aí, e pois vas de festa, ou sales por aí a tomar algo e volves a altas horas da noite ou primeiras horas da mañán, depende como fose a noite. E volves con fame. Contemplas esa pizza como comida válida, porque chegas con fame e ves esa pizza, a comerías? 100%. Sí, claro. Vale. Quente ou fría? Fría, fría. Así, tal cual. Non contemplas o metela ao microondas? É que veño de festa, quero irme a dormir, quero meter algo no estómago, fría, tal cual. Vale, moi ben, moi ben. O sea, non eres desas psicópatas que mete a pizza no microondas, que non entenderei nunca por que se fai. No, no. Vale, tortilla de patacas. Ah, espérate, pero que eu teño, cando para volver de festa, eu teño un resaca pack, que son latas do Mercadona de fabada, para non ter que cociñar. Claro, eu que cando chego de festa ou de tal, e sei que teño que meter algo no estómago, quento unha lata de fabada e me como unha fabada. Ah, bueno, pero eso, mira, ves, eso tamén é unha boa opción.
Esa é moi Claro, e boa ben de opción. grasa, comes ben e durmes como un bebé, e que maravilloso. E levantas o día seguinte moito mellor do que te levantarías se non metes nada no corpo. Exacto. Mira, ves, esa me vou apuntar. Esa me vou apuntar. Tortilla de patacas, con cebola sin cebola. Con cebola, doradiña, sí, sí. Estilo Betanzos ou máis feita? Betanzos, betanzos, que llore el huevo. Churrasco. Asado, Gústache. encántame. Que opinas de cando a xente di ven que te invito a comer churrasco e o que está facendo é meter a carne ao forno? Ti lle Hombre, cham... te invitó, ¿no? pero ti lle chamarías eso churrasco? A carne a costilla ao forno? Eu que sei. Ah, bueno, no, hombre, claro, que eu veño do asado, eu veño do asado argentino. Cara que no teu Eu caso teño... ademais... Que? No teu caso ademais, claro, tendo esas raíces Claro, aí... eu teño o listón altísimo. Entón, claro, a mí me invitas a comer un churrasco, me pos carne ao forno e me vale, porque nunca vai ser el asado de mi padre. Entón, bueno, pois está ben. É que os argentinos co asado é unha cousa, é casi unha religión, non? Total, totalmente, sí, sí. O sea, a mí me flipa cando, por exemplo, no, eu son do Depor, me encanta o meu fútbol, nos últimos anos había argentinos no equipo, e sempre unha religión do equipo facer asados cada unha vez ao mes. E o argentino que estaba no equipo facía o asado e aquilo era unha locura. Sí, todas as semanas, claro. Meu pai, por exemplo, fai asado todos os domingos. O sea, como xa esa rutina. Sí, ti sabes cando ti vas por aquí pola aldea e a avoa te regala as cousas da súa horta chea de orgullo? Pois o orgullo do argentino é invitarte un asado. É máis ou menos parecido, como ese orgullo de ben que te invita un asado. É un orgullo absoluto. Mira, interesante. Para xa rematar, para non roubarche moito máis tempo, non alargarnos moito, quero facer mención tamén a unha cousa que che pasou este ano 2024, porque tocar 100 veces en estes 2 anos é unha maravilla, publicar agora un disco é unha maravilla, pero tamén hai que comentar que fuches gañadora dos premios Martín Kodaks, que está claro que os premios non deixen ser algo material, algo que tampouco pode chegar ata ser secundario, non? Pero o feito de que se recoñeza de que os compañeiros da música recoñezan un pouco o que faz, que se sinte? Jo, moi guai, porque como cambiaron o sistema e era por voto, que bonito, siento moita alegría, sobre todo por o que ti dis, porque te votan os dos compañeiros, ao final é eso, sabes? Que guai, que maja la gente, por favor. Así que moi contenta, moita alegría, a verdade é un recoñecemento moi bonito, e a noite esa moi especial, non? Te ves con todo o mundo, está genial, entón é máis que nada o que falábamos, non? De que en Galicia eu sinto que na escena musical, artística en xeral, hai como moita unión. Eso é moi bonito, a mí me gusta isto. Está moi guai e mola, porque aparte se vos ve colaborar moitas veces, ou se vos ve cun bo rollo. Por exemplo, comentaballe outro día a Mayra de Leria, que tamén iba a estar contigo falando, iba a estar con Catuxa, que a xente se alegra ou lle mola, e iso está guai, e sen dúbida axuda a que sexa todo máis forte, e todos os vosos proxectos vos alimentedes entre todos. Sí, porque se alguén vai abrindo camiño, ti sabes que ti vas detrás. Ao final hai traballo para toda a xente, que é o bonito. Sí, nada de competir, non? Porque moitas veces na música e na vida en xeral hai esa competición, nas grandes cidades hai esa competición, pero que sexa ao contrario, alegrarse polos éxitos dos demais, porque eso vai significar que ti tamén podes ter o teu boquiño. Sí, vale, sí, total. E confiar en que hai pastel para todo o mundo, non? Ao final, se non estás como nun concepto de carencia, de se o levan elas ou se levan eles, non o levo eu, creo que cambiar o chip de, bueno, mellor o teu proxecto non soa tanto aquí nos super megatosos escenarios, pero soa en pequenas aldeas.
e hai pastel para todo o mundo, sabes? Porque o éxito, moitas veces confundimos o éxito como ter que encher grandes recintos, ter que estar en grandes festivales, e ao final o éxito é que ti poidas estar vivindo da música, non? Que xa pa min é un éxito, aínda que non estés estando ás 10 da noite nun Son do Camiño, nin nun Primavera Sound, nin non sei que, non sexas a artista principal do Claro. cartel, pero vivir da música xa é exitoso, polo menos. Sí, e ter tempo para ti, para poder crear. Pois con eso nos quedamos. Catuxa, mil gracias de verdade Gracias a ti, por ter Daniel, pasado por aquí. gracias. Eu espero que Moi haxa unha contenta, segunda parte. quedo moi contenta. Como? Eu espero que haxa unha segunda parte. Que máis adiante, con Eh. calquera excusa, o sea, non fai falta que esperemos un novo disco. Simplemente, pois, cando presentes a gira de conciertos, pois vir por aquí tamén a falar. Sí, aparte veñen unhas colaboracións que vades flipar. Pues haberá que estar atentos e xente, estad atentos aquí a esta canle, a este humilde canle para que volvamos a falar con Catuxa. A despedida, eu agradecerche a ti, lóxicamente, ter vido, ter aceptado este anaquiño, espero que estivese moi contenta, porque para min, pois, sempre é un placer, e neste caso, pois, moito máis, pero a despedida, as últimas palabras, antes de que eu lle dé o botón de deixar de gravar, é cousa túa. Wow, que responsabilidade. Pois, xente, moitísimas gracias, un placer enorme estar hoxe aquí falando das entrañas aí máis profundas, con conversacións super interesantes, e un placer, e vémonos nos concertos, compartindo, bailando e dándolo todo. ¡Mua! Ata logo, xente.